Boas! Imos comezar coa nosa experiencia en vídeo sobre o ciclo da auga en menos de 5 minutos. Aquí vedes unha cunca transparente na que botamos auga quente. Vedes que fumea un pouquiño. Aquí temos unha tapa transparente para poñer por riba. E agora incorporaremos uns cubiños de xeo. En pouquiño tempo comezarán a pasar cousas. Fixadevos ben. Gustaríame que vos fixades e que me digades se vedes a auga nos seus distintos estados: líquido, sólido e gaseoso. Temos que esperar un tempiño, pero en poucos minutos comezaredes a ver cambios. Lembradesvos do espazo que ocupaban estes cubiños de xeo? Vedes como pouco a pouco van baixando o seu nivel e se van aplanando porque se van derretendo e converténdose en auga? Vedes como está circulando a auga? Como de abaixo sobe e de arriba volve a baixar? Pois isto, no que a auga pasa polos tres estados e viaxa transformándose de un a outro, é o que se coñece co ciclo da auga. Credes que seríamos capaces de facer este mesmo experimento pero poñendo outra sustancia, por exemplo, unha bebida refrescante ou aceite? Credes que pasaría o mesmo ou non?